o seu nome, este. Vale, o seguinte convidado pasa a engrosar a amplia lista que hai de diseñadores galegos emigrados e que tiveron éxito por aí. E, bueno, se miramos un pouco o seu currículum, podemos ver unha evolución que foi sufrindo desde dedicarse inicialmente a diseño de comunicación, a diseño visual, hasta un perfil moito máis estratégico e máis de xestión, que é o que está tendo agora mesmo no BBVA, que é onde está traballando. Anxo López, aparte de dedicarse ao seu traballo, pois tamén conseguiu, digamos, reunir bastante tempo pois para dedicarse, por exemplo, á docencia en varias escolas e universidades de deseño, e incluso foi o autor da primeira tese doctoral que se fixo en España sobre o deseño como actividade económica no século XXI. E por si fora pouco tamén consigue tempo para dedicarse a proxectos propios, como un exemplo é o proxecto Miudo, que durou 7 anos e que empezou sendo unha especie de plataforma de conexión de diseñadores con artesáns, pasou a ser unha comercializadora online de viños e conservas, e acabou sendo unha revista hiperminimalista. Entón, bueno, nada máis. Hoxe chegouse aquí ao FED para falarnos un pouco sobre a relación entre deseño e valor e como o deseño pode impactar non só a nivel visual, senón a nivel de valor e de económico, digamos, dentro das empresas. Así que nada, un forte aplauso para Anxo López. Temos todo aí. Ben, aproveito o agradecemento a DAC. Como onte quedeime coas ganas... Ui, está cortado. Ese sí que non contábamos con que se cortara. Aquí vese ben. Segundo intento, non? Non vou ter que pasalo con isto, non pode ser. Peor cos estudantes de onte con... Non entendo a máquina, non. Es que estuvestes onte e vivistedes isto. Bueno, dame igual. Podo falarse con un fragmento da presentación, non pasa nada. No, digo que agradezo a invitación e a hospitalidade a DAC, o feito de xuntarnos aquí para compartir. Como de momento isto está sendo pouco interactivo, non sei se porque estamos tímidos ou o que sexa, eu colguei unha historia para que me fagades aí as preguntas, e que ninguén se atreve a falar así en directo. Na medida que contamos cousas, podedes ir preguntando por aí. E aparte, así tedes unhas excusas de se o que conte un rollo, porque non vou enseñar ningún traballo meu, pois mirades Instagram, que hai seguro cousas máis interesantes. Sí, xa podedes ir dándolle do Instagram, non me enredo máis. Paso con isto que o pasador non vai. Vale, veño a falar de isto. E os que leste desa descripción, cando me invitaron os da DAG amablemente a falar aquí, sentíme un pouco, por un lado, pois xa vas cumprindo anos, xa fixeche cousas como que tes unha perspectiva, cousas que non se fan en Galicia, e que nos podes contar de ese traballo teu, da túa evolución. Eu dixen, a min que de falar do meu traballo non me mola moito, e quería ver que hai de fío conductor en todo o que levo facendo nestes anos, non? E o que hai de fío de conductor é este interese de atopar valor, de destacar o valor, non, das cousas. E o primeiro que, se me preguntarades no 2004, cando estaba na Escola de Deseño en Ferrol, que era para min que o deseño tivera impacto, vos tería dito que o que realmente me gustaría era que o deseño abrise o telediario, por exemplo. Tampouco temos audio. Xuntase todo,
pero o audio está controlado, en teoría debería funcionar. ¿No? Bueno, non pasa nada porque Telexornal está falando da inauguración do novo Museo do Deseño de Londres. Eu soñaba con isto no 2004, o certo é que non abría o Telexornal, máis ben pechaba, sección de cultura. Impacto sí, pasou, pero bueno, ao final non era tampouco, o deseño non lle importa a tanta xente, feito que non está a sala chea. Pero bueno, pasou, acabou pasando o que eu decía de que se falara do deseño no Telexornal. Claro, por aquel entonces nos tiñamos unha página web con esta pretensión de queremos que todo o mundo entenda de deseño. Entón, tiñamos un blog na época dos blogs, ano 2005, que se chamaba Conecta DS, que o facíamos un grupo de persoas que nos facíamos chamar Proxecto DS, que nos preocupábamos moito pola identidade, pola renovación da identidade, como manter a esencia dun lugar e ao mesmo tempo modernizar, non? E para isto tamén pois contábamos cousas que nos molaban, porque non facíamos tanto de nós, sino que aproveitábamos para contar proxectos que tiña a xente. Aproveito ahora que alguén me diga cando vou moi mal de tempo. Porque xa isto senón non fala ninguén máis, hoxe. E claro, bueno, moitas veces tamén quería desmontar nesto, porque falo moitas veces pois con Manuel, con xente daqui, de o que faz é posible porque o faz nun sitio grande, como BVA, non? Eu quería desmontar un pouco este mito. É verdad, tedes razón, nun sitio grande é posible facer cousas, isto é parte do traballo do equipo no que eu traballo, a nosa app, a nosa web, ten moito impacto, está moi ben, algúns usarédelo, outros non. Bueno, efectivamente, traballo recoñecido, por quitarnos isto do medio, porque non quero falar deste rollo, nin quero falar do que facemos en BVA. Mellor aplicación de banca móvil do mundo, por terceiro ano, na Voz de Galicia, País, cambio de marca, sale na prensa, un pouco o rollo do Telexornal, non? Que está pasando, pero ou que vendemos xa o 74% dos préstamos por canles digitales, que non está nada mal, que ten 160 anos. BBVA non é unha empresa moi digital en orixe, non somos Google. Entonces, remonto a un dos traballos destos que falaba Óscar na presentación, dos que fixen cando estaba rematando de estudiar. Aparte, eu acabei de estudiar nunha época malísima, acabei a carreira no 2008, inicio da crise financiera, os peores anos, era novo, non me gustaba moito o deseño industrial, non era moi bo, tirei pola vía da comunicación e do gráfico. Este foi un desos traballos que fixen ao principio da miña carreira, do 2009, era un traballo moi básico, Idoia Cuesta, seguramente moitos de vos a coñecededes agora, porque a verdade é que lle foi moi ben. O que necesitaba ela era ter algo para cando iba a unha feira, para comunicar o que facía e para que a xente poidera contactar con ela, non? E traballamos basicamente na identidade, nas tarxetas de visita e na web. Non era un gran proxecto, era unha cousa moi caseira, moi de andar por casa, con moi baixo presuposto. Pero que quero facer fincapé desta parte de traballar con Idoia é que hai algo realmente importante, que é a determinación, o que tú queres conseguir. Utilizar o deseño no caso de Idoia pois serviu para plantear. Idoia facía cestería tradicional e había incorporado outros materiais como las ou tecidos vexetais, o sea, non vexetais, coas técnicas tradicionais da cestería. Pero basicamente facía as mesmas cousas que facía coa cestería tradicional, porque ela daba clase ademais de cestería tradicional. E un pouco que pasou construindo toda esa identidade que nas conversas que tiñamos empezamos a falar
de cal era o uso que lle iban a dar os clientes ou os seus usuarios dos produtos, aínda que foran para regalos, as cousas que daban. Moita da cestería tradicional en realidad non tiña unha utilidade directa, non unha aplicación directa, porque o noso estilo de vida cambiou e non usamos tantos cestos como se usaban no pasado, porque vivimos en cidades, temos mobles, almacenamos as cousas de xeitos distintos, que era o principal uso das cestas no ámbito tradicional. Entón, empezoulle a dar voltas aos usos, non? Facer as tarxetas de visita, redeseñar a web, facer as sesións de fotos, para facer todo eso, ao final, pois fixo que o deseño fora a excusa, non, para repensar que podía ofrecer noutro mundo. Tal foi a cousa de que Idoia o fixo moi ben, eu logo marchei a Madrid, deixamos de traballar xuntos, hai outra xente que lle fai agora as cousas, é maravilloso, pero quería destacar tamén que non só pode pasar nun sitio grande, que Idoia Cuesta coa determinación de contarlle mellor a xente o que facía, ao final conseguiu acadar o Premio Nacional de Artesanía no ano 2015. Ese é un pouco o impacto do deseño e o valor que quero explorar nesta charla. E vou vos a contar, porque este camiño, ademais, non é un camiño lineal que aquí agora vou a chegar e vai a ser, igual parece un pouco desordenado, pero é como eu o vivín tamén. De repente atopaba valor nunhas cousas, de repente atopaba valor noutras, e eu iba vendo como adaptaba esas cousas á miña experiencia. Por esa época, pola época de que fixen as tarxetas de Idoia, publicouse este libro, que algúns de vos coñeceredes, de Xenia Viladás, que se chama Diseño Rentable, 10 temas a debate, que para min o manual de xestión de deseño e do uso do deseño como función integrada nas empresas, o mellor manual que se ten escrito sobre o tema. Ademais, Xenia, nese momento inicial, no seu primeiro libro, escribiu nun tono moi próximo e moi agradable a súa lectura. O libro empeza con unha frase que dice: o diseño é unha desas competencias que hai que ter se se quere entrar ou permanecer no mercado, non? Que isto creo que é bastante clave. Todo o libro vai sobre o que fan o deseño nas empresas. E a min empezoume a picar o gusanillo de por que o deseño tiña que ser importante, non? A través do libro sempre me rodeou, os deseñadores somos moi dados a definir o deseño e que é deseño para nós, pero a min hai algo que me gusta moito do libro de Xenia, que ela fala de que é o deseño como función, non como definimos deseño, como se fai deseño, non? A min isto acompañoume sempre, non? Ao final o deseño dentro dunha organización ou para o servicio dunha organización cumple 3 funcións. A primeira é identificar o valor, a segunda é conferir ou conceptualizar ese valor, e o terceiro, é o máis obvio, é o que todos seguramente tedes na cabeza, é comunicalo. Isto foi moi útil porque ao final foi unha cousa que me foi dando voltas ao longo da vida e o que fun intentando atopar cousas distintas para isto, porque Xenia describía isto nunha folla do libro, tampouco dedicaba un capítulo inteiro a falar disto. Aí cho deixo, e logo xa ti irás vendo, ela falaba da antropoloxía, da socioloxía como maneiras de identificar o valor, de conferir a través dos procesos de deseño e, por suposto, de comunicar pola naturaleza tangible, pero, bueno, dentro de eso hai moitas formas de chegarse a eso, non? Do libro tamén lembro descubrir a famosa escaleira do deseño, non? Como podes clasificar as empresas en función do Centro Danés de Deseño, que permite identificar as empresas en función de cal é o uso que lle dan o deseño. As empresas que non usan o deseño, as empresas que usan o deseño para darlle forma ás cousas, as empresas que integran o deseño como proceso, é dicir, teñen en conta o diseño e está aí como parte, e, por último, as empresas que están no cuarto peldaño, as que usan o deseño como estrategia. Isto foi un descubrimento moi importante, porque polo menos servíache para, bueno, podemos entender como está usando alguén o deseño e que podemos, se non usan nada, pois haberá que empezar por algún lado.
E para min, isto abriume as portas a un novo mundo de opcións para entender cal era a función, porque xa non se trataba de que isto enchera os telediarios, xa non se trataba de que todo o mundo entendera, tratábase de ofrecer solucións que conectaran coa realidade das distintas empresas. Ademais, nesa época, había como dúas cousas, non? Elementos extrínsecos ou externos, non? Nos que eu pensaba que me podía apoiar para sustentar a miña teoría. O deseño é importante, o deseño é relevante para unha organización. E houve unha cousa que sempre estuve procurando, non? Que sempre estuve intentando localizar. Aquí tedes un montón, a maioría destes son informes que falan sobre deseño como industria, non? A maioría son do Design Council do Reino Unido, que foron moi prolíficos facendo isto. Deixaron de facer, aínda que retomaron, deixaron de facer no 2015, me imagino que por temas financeiros, porque decidiron facer unha liña de proxectos que, se me preguntades agora, eu prefiro que, en vez de promocionar o deseño, é facer deseño, é decir, vale, en vez de facer un catálogo, vamos a coller este diñeiro que costa facer este catálogo e vamos a conectar a unha empresa provedora de servicios de deseño, a unha empresa que poida necesitar usar o deseño, ¿no? Que o liderazgo co exemplo. Entonces, dediqueime durante moito tempo a localizar destos informes. De feito, están aí algúns dos últimos. Son moi interesantes, non? Porque eu pensaba que se podía defender o deseño se éramos capaces de decir, joder, o deseño ten un peso dentro da economía, non? Tamén con Xenia, ademais, nesta época traballaba con ela, porque eu estuve traballando tempo despois do de Idoia, estuve como 1 ano e medio traballando con Xenia, que facía basicamente políticas de deseño, asesoramento para a incorporación da función de deseño a organizacións. Era consultoría, non deseñábamos nada, deseñábamos plans para facer deseño. Isto é unha captura do seu blog, e a min marcoume moito por un tema que comentou xa Óscar, que é a miña tese doutoral, e cando este o post que ela facía celebrando que a Clasificación Nacional de Actividades Económicas incorporaba actividade de deseño entre unha desas. Aí sigue estando. Non é unha cousa que haxa que agradecer a ninguén en especial, simplemente é un tema que pasou por a armonización europea. España levaba moitos anos, dende o 93, isto era no 2008, levaba dende o 93 en actualizar a Clasificación Nacional de Actividades Económicas. Entonces, alguén dice, bueno, pues hai que cambiar isto, porque ademais témola que poñer armonizada en inglés para que se poidan incorporar ben os datos Eurostat. E que sorte tivemos, porque hai moitos países que todavía non o teñen ben integrado, de que se armonizou a de Eurostat, o sea, basicamente traduciuse o que xa había, e estaba aí o deseño. Non é que houbera unha vontade política de ter en conta o deseño como actividades económicas. Pero, por sorte, levámonos isto. Eu, cos informes, digo, home, ahora que temos a Clasificación Nacional de Actividades de Deseño, poderemos saber un pouco máis do deseño, non? Este gráfico non se ve. Bueno, conto vos o que é. Isto é tempo despois, isto é unha captura da miña tese doutoral, no que se ve a serie histórica de número de empresas coa actividade económica de deseño especializado, epígrafe 7410, como a súa actividade. Cando empecé a tese doutoral, no ano 2013, había en España 1.872 empresas ou autónomos que se dedicaban ao deseño. Eu no 2013 vivía, traballaba en Madrid, o sector do deseño en Madrid traballaba xa moita xente, era un bo momento na industria, e a min había algo que non me cuadraba nese número, o sea, isto é moi pouco, aquí algo pasa, non? Entonces decidín estudar eso en profundidade, non? Ese foi o detonante, aquí me metedes a min defendendo a miña tese o deseño como actividade económica na industria española do século XXI, dende unha perspectiva estadística. Os títulos das teses sempre son moi largos, porque ten que decir todo, desde que como se fai e tal, é un pouco rollo.
E basicamente, o que ali atopei é pois basicamente que o que decían as estadísticas nacionais que non era a realidade, o sea, nas estadísticas oficiais, por exemplo, había casi un 80% das empresas de deseño eran empresas por cuenta propia, autónomos. Na miña enquisa que fixen con 515 diseñadores, que me axudaron mogollón a difundila a todas as asociacións de deseño, organizacións, escolas, medios, o sea, moi agradecido a todo o sector do deseño que me axudou a facelo, que sin financiación é moi difícil, con un campo que moi extenso, moitos meses facendo campo para unha enquisa online, pero, bueno, como non había incentivos e os diseñadores non nos gusta contestar formularios, pois tardamos máis do esperado. Isto cando faz nunha empresa, nunha semana despachas, o sea, daslle a xente un cheque regalo de Amazon, ao final todo o mundo enxanquiza rapidamente. E ademais tes os perfiles clarísimos, porque tes diñeiro para pagarlle a unha empresa que só che meta a xente que ten que contestar ao cuestionario. Cos diseñadores non foi así, non tiña cousas para regalar, se o quero facer, agora xa sei que terei que buscar libros ou algo que motive, porque senón non vai a ser posible volver a facer isto. E outra das cousas que saliu interesantes, que non é relevante, pero claro, pasaba unha cousa, para entender como funciona un sector, hai que entender tamén a realidade da sociedade. E a realidade é que o 75% das persoas que responderon á enquisa estaban dados de alta na Seguridade Social, pero había un 20% de persoas que estaban na economía sumerxida. Non pensedes que os diseñadores somos uns piratas e que somos os peores, o sea, non está nada desaliñado co porcentaxe de economía sumerxida que hai para España, de un informe europeo que fai un economista, aparte que está genial, que opón no 23%. Solo somos un 2% peores que o resto da sociedade, non vos sintades mal. Pero isto foi un dato relevante, que nunca acabas de entender un sector hasta que non tes toda a imaxe completa, e a estadística oficial non axudaba. Pero ademais, é que pasaba outra cousa, é que todos os diseñadores, o sea, de todos os diseñadores que fixeron a enquisa, solo un 19,4% estaba baixo ese epígrafe. Entonces, ese foi un punto clave da tese, de repente. O sea, si queres entender isto, tens que entender que o deseño está en moitos sitios. No segundo gran sitio que está é nas agencias de publicidade, no terceiro gran sitio que hai en servizos de artes gráficas e demais, e logo xa hai un super long tail de diferentes cousas. Ademais, pasaba unha cousa, non vos vou a seguir contando a tese, non é o obxecto da charla, pero é moi relevante, que é algo que os diseñadores nunca temos de todo presente, que o deseño faise máis alá das empresas que se dedican ao deseño. É dicir, o sea, tú podes ter, eu traballo nun banco, o epígrafe do BBVA que ten, son os que me pagan a nómina, é intermediación de servicios monetarios, que é o epígrafe que teñen os bancos de consumo. Claro, pero somos, en España, baixo ese epígrafe, 80 diseñadores. Esos diseñadores nunca os vas a poder medir atendendo as estadísticas oficiais, non? Ese foi un dos grandes descubrimentos, non? De que se queres facer un estudio de deseño, vas a ter que explorar como está o deseño metido na sociedade. Esta parte é unha cousa que me ten acompañado moito, porque ao final é moi difícil, cando o deseño se fai ben, é moi difícil separalo do resto da actividade económica. É difícil saber cal é a aportación que fai os servizos de limpeza á cidade respecto á xestión de cultura da Concellería. O sea, é moi difícil, aínda que pensemos moitas veces que se temos boa xestión cultural, os servizos de limpeza non a van a afectar moito, salvo que sea desastroso. Pero son este tipo de cousas invisibles, non? A conclusión da tese é que o deseño é un pouco invisible, ou debería ser un pouco invisible cando funciona ben, non? Nunha sociedade madura como a nosa. E agora cambio un pouco de tercio, porque diredes, bueno, é que te podes solo estudiar o deseño e tal, e todos estes anos que estuvete facendo? Estudios, lendo informes do Design Council.
Pois non, neste tempo tamén me preocupei de localizar ferramentas que axuden a xeración de valor, non? Basicamente a primeira, esta é a máis antiga, moitos coñeceredes o Business Model Canvas ou o lienzo de xeración de modelos de negocio, de Alex Osterwalder, todo un éxito. Esta é a primeira ferramenta de deseño de servicios que eu coñecín. Descubrína gracias a Xenia, que, como xa vos dixen, tuve a sorte de traballar con ela e de chegar a moitas cousas moi de primeira man, cando aínda ninguén as facía. E para min foi de repente un modelo clave, porque integraba dúas cousas do que víamos antes na definición de Xenia. Esta ferramenta axudaba a dúas cousas. Por un lado, tiñas unha parte moi clara de identificar que lle estás ofrecendo ao usuario e, por outro lado, tiñas unha parte moi clara de que ten que facer a túa empresa para que lle ofreces eso ao usuario, non? E, de repente, tiñas unha maneira de conceptualizar valor dun xeito sinxelo. Hai moita xente que o fai mal, pero non vamos a entrar neso. Se respondes ás preguntas axeitadas, normalmente esta ferramenta é moi útil para dar eso. Como vos decía, a maior parte dos últimos anos dediqueime a traballar como diseñador de servizos, é dicir, traballando en intangibles. Esta é unha versión super simplificada de un user journey, dunha empresa enerxética, dun servicio servicio postventa, servicio de contratación, diferentes momentos, non? Estas son o tipo de ferramentas que xa empezan a pechar os tres elementos que definía Xenia no libro, non? Axúdache, por un lado, a entender como os usuarios fan algo, permíteche con ferramentas de deseño identificar, mapear todo eso, pero ademais, como a naturaleza do servicio é a experiencia do cliente, o que pasa nos diferentes puntos, sobre todo nos que están na parte de abaixo e algúns dos de arriba, se permite deseñar cousas que ao cliente lle van a afectar, non, no seu día a día. E, bueno, desto dediqueime moito tempo, entrei no BBVA facendo deseño de servizos, pero isto do valor seguía sendo unha cousa importante, non? Osterwalder foille moi ben, chegando a ter un modelo desorbitado de precios por conferencias, no que canta máis demanda tiña, máis subía o prezo, pero o tipo seguía facendo cousas. E aínda así lle quedaba tempo para conceptualizar en grandes grupos e de maneira colaborativa outros lienzos. E de feito centráronse neste, que non sei se o coñecedes, é menos coñecido que outro, pero moi coñecido tamén, que é o lienzo da proposta de valor, non? Que simplemente é o lienzo que fai a conceptualización da casilla central do anterior, deste. O sea, este lienzo sirve para pensar esta casilla. E fai a mesma idea, non? O sea, permíteche mapear cales son as tarefas que ten que facer o usuario, que beneficios quere obter e que dificultades ten agora ao enfrentarse a un produto, a un servicio, a calquera cousa. E, por outro lado, tes a parte da empresa, non? E permíteche moi facilmente identificar cousas que, por exemplo, nun journey son máis complexas porque son moi detalladas. Este journey está moi simplificado, pero normalmente os servicios das empresas de servicios son moi complicados porque hai moitos, hai varias cousas en paralelo, hai xente que se dá de alta, xente que se dá de baixa, xente que contrata un servicio, xente que contrata un servicio máis outro, máis un plus con un seguro de non sei que. Ao final, os journeys non son un só e non hai unha experiencia de usuario única. Entonces, o que permitía era, pois eso, modular a grandes rasgos que necesidades tiñan os clientes e como podíamos facer cousas para que as dificultades foran menos dificultades, as ganancias foran máis claras e, ademais, que cousas lle temos que ofrecer claramente para chegar aí. Isto en canto a ferramentas que eu atopei de identificación de valor que me foron moi útiles para non só pensar que o deseño medindo pois aí nos iba a ir ben, o sea, tamén hai que tangibilizalo.
E unha das cousas que pasa é que cando tes que defender todo isto nas empresas nas que traballas ou para as que queres traballar ou en clientes, costa explicar o por qué vamos a ter que dedicar tempo a pensar estas cousas do usuario, de como o usuario vai a percibir o valor, de que hai que facer para que tal. Entonces, unha das cousas que me preocupou é, vale, o sea, medindo o sector do deseño non vou a transmitir o valor e tal, pero de repente atopei, xa hai tempo, este estudo, que seguramente tamén algúns de vos veríades, que é o Design Value Index. No banco axudoume moitísimo, non vos vou enganar, porque é unha empresa na que hai moita xente que cree no deseño, senón non teríamos feito as cousas que estamos facendo, pero tamén hai moita xente que dice eu non quero saber nada de diseñadores, nos levamos facendo isto toda a vida, etc. Entón, este é un estudo que fixo o Design Management Institute, que o que fixo non me vou a poñer moi técnico, pero colleron as cotizacións das empresas do índice Standard & Poor's 500 en Estados Unidos e monitorizaron os valores dese índice durante 10 anos. Eso é fácil porque podes entrar en Google e míralo. O que fixeron eles foi facer unha selección de criterio de empresas que usaban o deseño correctamente. É esa lista que está aí, non vamos a entrar moito en ese detalle, que as empresas tiñan que levar máis de 10 anos cotizando na bolsa, que o deseño tiña que estar feito a escala dentro da organización, que tiña que haber unha inversión sostida e aumentada en deseño no tempo, e que hai un compromiso a alto nivel non dun departamento ou dunha área específica da empresa en usar o deseño, non? E con eso fixeron un índice aparte de empresas e compararon os resultados, non? O que está en vermello é as empresas do índice, que son as que tedes aquí abaixo, perdoade pola ensalada de logos, pero son empresas coñecidas e ningunha delas é a típica tecnolóxica que vos poidades imaginar, sobre todo porque non cumplirían os 10 anos en bolsa, e o que vedes é que as empresas que utilizan o deseño, ademais, teñen mellor comportamento na bolsa, de feito son moito máis rentables. A inversión era inicial de $10.000. Se invirtes ao final chegarías, ao final dos 10 anos, con unha inversión de $10, chegarías a ter $18.000 aproximadamente, e se só invirtes nas que usan o deseño, ao final terías, eu penso que eran como 38, por aí, máis ou menos, 38.000, o sea, un 211% de diferencia que non é unha cantidad. O sea, as empresas que empregan o deseño vailles mellor, non? E, bueno, a vista dos resultados, vedes as empresas aí, coñecedelas, sabedes que o fan ben. E ese facelo ben é ter esa determinación de integralo e demais. Pero logo, tamén, non me quero poñer moi abstracto, hai unha cousa que todos nos adicamos, non? E que sempre estamos falando os diseñadores de pero como se crea isto? O sea, eu conto vos as ferramentas e tal, vos deseñades, os que deseñades produto, os que deseñades gráfica ou packaging, etc. Hai un tema que é, vale, canto costa facer o viño, por exemplo, que estuvemos falando estes días moito de viño, o beneficio que quere obter a bodega. Pero logo hai un algo que é o que está, o sea, tes o coste, tes o beneficio que quere obter o produtor, pero logo hai un marxe que se nota en algúns produtos que compramos que é un pouco intangible, non? Que é o plus ou o extra que está disposto a pagar un cliente polo que percibe de eso, que é un pouco complexo de identificar. O sea, podemos facer ben o guai as ferramentas de antes, pero ao final o que temos é un marxe moi grande para construir valor, non? Hai empresas que lle van a dar máis importancia a isto e outras non. Normalmente, o que pasa, por eso vos digo, é que os diseñadores pensamos que tú, como usas deseño, vai a incrementar eso. Pero non é así, porque hai moitas empresas que usan deseño, sí, consiguen mellorar o beneficio económico das empresas, pero non sempre se achega a ese extra que os clientes están dispostos a pagar por algo, non? Que é eso, non? A diferencia entre o precio e a percepción de valor dos produtos. Non veño aquí a falar de teoría económica, son un gran fan de Harvard Business Review como revista e
non hai moito, atopei unha cousa que a mí me marcou totalmente para utilizar as ferramentas de deseño que viña utilizando para sacarlle máis partido á investigación real con usuarios, por exemplo. E foi entender como se podía xerarquizar e como se podían mapear as necesidades dos usuarios en torno a elementos aspiracionais, non? Porque normalmente cando na xestión empresarial todo o mundo se centra na parte do prezo, non? En controlar o precio, en controlar o marxe, pero non se centran en como podemos conseguir ese superplus que hai por arriba de percepción de valor. Entonces, nesta pirámide clasifícanse diferentes elementos de valor que poden ter os produtos ou servizos, non? Están clasificados en 4 bloques, non? Por un lado, os funcionais, aforrar tempo, simplificar, que son moi básicos do deseño. Se vos dades conta, sempre facemos o diseño para simplificar as cousas, para que teñan máis calidade, para reducir costes, para que nos apelen sensorialmente, pero vedes que isto está no máis básico, o sea, se cumples isto, pois eso, que reduzca os riscos, que che sirva para organizar cousas, que reduza esforzos, o sea, que seña máis ergonómico, etc. Logo, por encima, en elementos do valor, pois hai unha parte máis emocional, non? Hai unha parte de que che sirva para reducir ansiedades, que che premie, que conecte cos emocións, coa nostalgia, coa estética, cun valor, cunha identificación de grupo, co benestar, que seña atractivo, por exemplo, ou que che proporciona acceso a outro lado, non? E vedes que a cousa vai subindo de dificultade. Logo hai outras necesidades que xa son máis relacionadas con momentos vitais, non? Que che provoque, que che proporcione esperanza, que che sirva para actualizarte, que che motive, que che xenere un sentimento de pertenencia. E por último, no escalafón último da pirámide, que teña un punto de transcendencia, non? E por eso vedes que hai cousas que a vos parecen como ser relevantes, pero non están nesta pirámide. En cambio, hai cousas que usamos moitísimo que están moi conectadas con como funciona todo isto, non? Por exemplo, por que Instagram é tan popular e usa tantas cousas que estades aí, que non me estás preguntando nada? Ui. Non me movo. Os que estades aí facendo preguntas, pois porque ao final ten ese sentido de que tú construyes moito do da base, pero ten moito do aspiracional, non? De estás deixando a túa huella e tal. Por que a xente lle gusta máis Instagram que a app do BBVA? Pois, evidentemente, porque na app do BBVA non podes ter esa sensación de transcendencia que tes, por exemplo, cando estás facendo algo guai que estás compartindo cun montón de xente que che están valorando, non? E son ese crescendo de cousas que fan eso. E xa non conto máis informes, porque tampouco se trata de aquí aburrir, pero hai un que me marcou moito últimamente, non? Que me sirve para conectar co do principio de Idoia, que publicou InVision, está moi centrado en empresas que usan o deseño, pero no ámbito digital, non nada, o sea, todo diseño de interacción, diseño digital, que se chama The New Design Frontier, que clasifica as empresas como unha evolución da escaleira do deseño. Clasifica os equipos de deseño das empresas en función do que fan dentro delas, non? Hai un nivel baixo, que é o nivel 1, que aparte da enquisa, os tamaños dos círculos son o tamaño é unha enquisa, aparte, máis grande, mellor mostra que calquera das históricas do Design Council. O sea, eu flipei que unha empresa privada fixera un estudo tamén desde un punto de vista científico, con unha mostra e un universo tan ben calculado. No nivel 1 están os produtores, que son os que utilizan o deseño como producción, e son a maioría. A maioría das empresas usan o deseño para facer o que teñen que facer. Logo, no nivel 2 hai o deseño como conector, que iso tamén pasa moito. Facemos talleres, facemos co-creación, os deseñadores sirven para conectar os diferentes silos das organizacións, os talleres ou o deseño sirve para conectar ideas ou para facer cousas así.
No nivel 3 están os arquitectos, que cando construyes infraestructura de deseño para eso. No nivel 4 están os científicos, aquí todos tedes Netflix, tedes usado Booking, empresas así, que é unha constante experimentación o que fan. A páxina que estás vendo de Booking non é a que está vendo a persona que está sentada ao teu lado se entrades ahora no móvil, cada un vai a ter unha páxina distinta porque están sempre correndo experimentos que fan que o resultado non seña o mismo para todo o mundo. E por último está o nivel 5, que é o de visionarios, que o deseño está integrado na estrategia. Vedes que son moi poucas empresas, só un 5% as que están aí. O que me gusta do reporte deles é que isto non se fixo nunca antes, nin o fixo o Centro Danés, nin o fixo o Design Council, é que para estar no nivel 5 tens que facer ben tamén todos os anteriores. O sea, que tú non podes ser superestratégico co deseño e non facer boa produción. O sea, tú non podes facer que Idoia Cuesta gane o Premio Nacional de Artesanía se non cuidache antes todos os materiais e as cousas que teñe. Por eso digo que quería poñer isto como pechando o círculo de que ao final non importa a escala, nin importa o tamaño do equipo, nin importa o tamaño da organización, o que importa é facer todo o que toca facer en deseño, facelo ben. E quería rematar, a min gústame moito o futuro, e como non podía dar dúas charlas, quería decir 4 cousas que con todo isto do valor que se poden aplicar, non? Porque aparte van cambiar moito as cousas nos próximos anos, non? Todos seguramente estades ao tanto disto. O primeiro gran reto que temos como diseñadores é a adaptación ao cambio climático, non é revertible, pero hai moito que se pode facer, non? E isto vai condicionar moito o traballo que se faga, desde isto afecta a todas as escalas, posiblemente pasará que se van a producir menos cousas, que se van a producir diferente, que vai haber desigualdades maiores, porque hai outros proxectos que se contaron aquí nos que se falaba deso, o sea, hai retos grandes migratorios por tema de adaptación ao cambio climático. Isto en xeral vai afectarnos a moitas cousas na economía, pero en particular, como diseñadores, temos ademais un reto moi gordo, que é a automatización do traballo. Moito do traballo que estades facendo ou estamos facendo agora vaise poder automatizar. O sea, non vamos a dedicar tempo a estar aí na pantalla facendo moitas destas cousas. E diredes, bueno, ahora van a vir os robots a facer o que eu fago, non sei que, isto non vai a pasar. É verdade, non vai a pasar a toda a escala e non se vai a barrer todo o traballo de deseño, pero hai moito do traballo que se fai agora e que consume moito tempo que se vai a automatizar, sobre todo porque hai unha máxima na automatización que todo o que se pode automatizar vai se automatizar, queiran ou non queiran os implicados, isto pasa. E ademais, moito do que facemos, cada vez usamos máis software digital, e cada vez utilizamos máis software en nube, e cada vez as máquinas son capaces de estar máis expostas a deseño. Falábamos de como había xa ferramentas de modelado, ferramentas de esta presentación que tanto problema nos deu, que está na nube. Quero decir, todo o que esteña baixos conexión permanente a internet e que poidas monitorizar todos os movimentos da ferramenta, ademais vai permitir ás máquinas aprender o que faz. E aínda que só seña por error e por moitas horas de moitos diseñadores no mundo ao mesmo tempo facendo cousas, ao final as máquinas son capaces de replicar eso. E hai experimentos moi guais de deseño de interfaces gráficas por máquinas, de que lles das elementos, metes de tipografías e metes de tal, e las combinan e fan cousas bastante boas. Nivel mellor que os estudantes de primeiro de algunha escola. E logo hai outra cousa máis, que eu faleivos moito do deseño centrado nas persoas, pero hai outra cousa que pasou dende o 2015, que é que este fin cando lle deron a Koeman o Premio Nobel de Economía, el desmontou a teoría racional de que os seres humanos expostos á información correcta tomamos boas decisións. Isto non é verdad e, ademais, non hai un xeito racional que aplican a todos, non? Entonces, por que lles vai guai a Booking eso? Porque xogan con nosa irracionalidade, xogan con nosa maneira de decidir. E isto fai que non poidamos decir este é o meu usuario, eu podo pensar para...
O sea, isto vai un pouco en contra das ferramentas que vos contei antes, pero é a realidade. O sea, a canto máis complexidade social, menos facilidade hai de simplificar as cousas. E hai unha cousa que está clara que non vai haber un solo xeito de trasladar un deseño, sino que da mesma cousa vamos a poder ter a lo menos 2 ou 3 ou 4 variantes de deseño diferentes da mesma cousa que poidan funcionar para o grupo de xente que antes lle ofrecíamos unha sola solución. E isto que eu penso que vai a cambiar moito o deseño. Hasta aquí.